O Barbanza posicionouse en contra da violencia de xénero con diferentes actos. Gobernos, asociacións e centros educativos uníronse para reivindicar a eliminación da violencia contra a muller. A comarca conmemorou o 25 de novembro Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller con diferentes actividades. Ribeira optou por un acto institucional no que se uniron asociacións, centros educativos e os grupos municipais para berrar xuntos pola igualdade e a necesidade de rematar con esta lacra social. Este acto é lembranza, denuncia e compromiso fronte á violencia de xénero e a prol do bo trato. O alumnado de primeiro da ESO dos centros de ensino do municipio escenificou a construción dun muro formado por lemas de empoderamento feminino e recordou as 38 vítimas de violencia de xénero neste 2025 en toda España. Rosalía, 54 anos, en agosto de 2025 foi maiada até a morte pola súa exparella no domicilio, malia ter sobre el unha orde de afastamento. Guinesa, de 64 anos, en setembro de 2025 foi degolada polo seu marido no garaxe da casa, con coitelo e tesoiras, en el Algar. Jacqueline, con 28 anos, en setembro de 2025 foi degolada pola súa exparella no Portal, cando tentaba fuxir del tras unha discusión. O manifesto da Federación Galega de Municipios e Provincias FEGAMP foi lido por representantes das asociacións e da Corporación Ribeirense. Vimos aquí para lembrar, para denunciar e tamén para coidar, para honrar a memoria das mulleres que xa non están, para acompañar as que están a vivir situacións de violencia e para reafirmar o compromiso colectivo de que esta realidade ten que cambiar. Esta data non nace ao azar, senón do legado das irmáns Mirabal, 3 mulleres dominicanas asesinadas pola súa loita pola liberdade. Cada ano lembramos que foron elas, co seu exemplo e ca súa valentía, as que deron lugar o 25 de novembro. Pero non é un acto simbólico, é un recordatorio de que a violencia de xénero segue moi presente, tamén aquí, preto, no noso día a día. En Ribeira somos moi conscientes de que esta violencia non é algo distante. Non é un asunto noutros lugares. É un problema que se estende nos fogares, nos centros educativos, nas relacións afectivas e mesmo no silencio incómodo que ás veces rodea as víctimas. A violencia de xénero é estructural e cultural. Está enraizada nun modelo social que segue colocando as mulleres nun lugar de desvantaxe. A alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, pechou o acto e afirmou que esta loita só ten sentido cando se fai de maneira colectiva. A violencia machista non é unha realidade nin distante nin excepcional, senón unha ferida que sigue aberta na nosa sociedade. As mulleres ás que lembramos hoxe non son meras cifras, son vidas truncadas, son proxectos interrompidos, son familias devastadas. E detrás de cada caso hai tamén sinais, hai desigualdades, hai silencios que non podemos permitirnos que se volvan a repetir. Por iso, como primeira alcaldesa deste municipio, quero reafirmar o compromiso firme deste concello. Ribeira vai a seguir traballando con todos os medios ao seu alcance para protexer, para acompañar e para garantir os dereitos de todas as mulleres. E ao igual que Ribeira, Boiro tamén loitou neste significativo día cun acto conmemorativo no propio concello. En dito evento tamén participou o alumnado de primeiro da ESO dos institutos do municipio. Tras a apertura do acto por parte do concelleiro de Política Social Raúl Treus, o alcalde José Ramón Romero pasou a ler o manifesto, momento que aproveitou para recoñecer o compromiso do Concello de Boiro na condena contra esta lacra. Bueno, o Concello de Boiro continúa a ser consciente da urxencia de erradicar unha violencia que continúa a estar presente na nosa sociedade. Hoxe, como tamén cada día do ano, todos e todas nós conjuntamente reafirmamos o compromiso da sociedade boirense firme e irrenunciable a continuar traballando na información, na sensibilización e na visibilización para poñer fin á violencia contra a muller, así como contra os menores ao seu cargo. Condeamos cada acto, condeamos a quen nega, minimiza ou xustifica a existencia da violencia de xénero. Tras as palabras do rexedor, levouse a cabo un minuto de silencio en honor ás vítimas de violencia de xénero.
A continuación, o alumnado dos diversos institutos exhibiron unhas pezas musicais que desenvolveron durante o último mes que denuncian a problemática da violencia de xénero e axudan a dar visibilidade ás novas formas de violencia en contornas digitais. Así mesmo, diversos concellos da comarca como a Pobra, Noia ou Lousame tamén levaron a cabo un día repleto de actividades e actos en honor ao 25N. A Xunta de Galicia tamén xogou un papel clave nesta loita, organizando o seu acto institucional na Coruña. O presidente Alfonso Rueda destacou a importancia de implicar a toda a sociedade na erradicación da violencia de xénero, facendo especial énfase na prevención e na detección temprana de casos, un compromiso que tamén se viu refletido nas diversas accións locais desenvolvidas na comarca. A Xunta anunciou novas iniciativas como a creación dun protocolo único para as policías locais de toda Galicia e a implicación dos recursos destinados á loita contra a violencia machista, reforzando así o apoio ás vítimas e a implicación do tecido empresarial na loita contra esta lacra. A detección pasa por unha cousa fundamental, a primeira, que é a concienciación. Se decía tamén no vídeo, e é certo, e hai que facelo, que as administracións temos que poñer recursos, por suposto. Pero todos sabemos que non é unha cuestión só de recursos. Porque se fora só unha cuestión de poñer cartos para acabar con este problema, non habería ninguna excusa para non poñer os que fixeran falta. Pero con eso só non é dabondo. Por lo tanto, fai falta moito máis. En conxunto, os actos deixaron unha mensaxe clara. A loita contra a violencia de xénero require unidade e compromiso constante. Só sumando esforzos dende todos os ámbitos se poderá avanzar cara a unha sociedade máis igualitaria e libre de violencia.